A sesión plenaria extraordinaria hai dous puntos na orde do día. O primeiro deles, a aprobación da solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal post-2024 da Deputación Provincial da Coruña. Vai explicar o punto Laura Rivadeneira, a concelleira de Obras. Vale, pois propoñemos ao Pleno da Corporación esta proposta ven co ditame favorable da Comisión Informativa e propoñémosse primeiro participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal POS-Plus 2024 da Deputación da Coruña, cuyas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega municipal asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2024 e con cargo á achega provincial 2023. Financiamento de gastos que se devenguen do exercicio 2024. Achega provincial 2024 aplicable ao financiamento de gastos correntes, 247.212,22 euros. Financiamento de investimentos. Achega provincial 2023 destinada á humanización da Rúa Real, con un orzamento total de 238.399,81 euros, cunha aportación da Diputación de 191.715,60 e unha achega municipal de 46.684,21 euros. Aprobar o Plan Complementario do 2024 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que sería o saneamento da marcha esquerda da estrada de Serres en Muros con un orzamento de 170.609,14 euros. 3. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidubles para a execución dos investimentos e ten resorto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. 4. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos neste plan. 5. Solicitar á Diputación da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se pretenderá aceptada coa participación no Concello no plan. 6. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose a súa suma total non superaría o 100% do seu importe. 7. Autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Punto número 8. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e do correspondente expediente. Nos temos unha emenda.
Explica a moción. Bueno, nada, nós o que propoñemos aquí, dada a posibilidade que presenta o plan, as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, de que a aportación adicional se superará, bueno, que hai que presentar proxectos por un importe superior ao 25% da aportación das achegas 2023 e 2024 sumadas, pois o que propoñemos é que se inclúa dentro do plan complementario do ano 2024 un proxecto que xa propuxemos o ano pasado tamén, que se incluíra no complementario de 2023, que ademais foi declarado nesta corporación por unanimidade como urxente e prioritario, que é o saneamento de pluviais na Ribeira do Maio. É un proxecto que ten, creo que toda a documentación lista, entonces, bueno, a nosa proposta é que se inclúa, se hai financiamento no complementario, para que este previsto leválo a cabo. Partido Socialista. Bueno, a nós parecenos ben tanto esta obra como calquera outra que se quere incluir. O que pasa é que os números son como son e dan hasta onde dan. En concreto, esta obra é unha obra na que falamos aquí en varias ocasións dela, de que é unha obra urxente e necesaria, e desde logo desde o grupo de goberno e desde os dous grupos, tanto o Partido Socialista como o BNG, que estamos gobernando en coalición, e como ben se ve, si é posible e si é necesaria unha coalición para ter varios puntos de vista, é importantísimo, e dende logo neste Concello estamos dando exemplo de que si é importante un goberno de coalición. Nós non estamos en contra desta obra, ni muitísimo menos, é máis, é unha obra que temos na cabeza para facer con outro tipo de financiación, non ahora mesmo co POS, porque entre os dous grupos decidimos que era máis importante, ou polo menos tanto, facer as obras que nos propoñemos, e ademais encontrámonos con un problema de que o proxecto de esa obra están sin actualizar os precios, co cal non temos ningún convite en facer esta obra, pero fora do POS. Xo comentamos aquí na Comisión Informativa e en outras ocasións, cando se falou do problema que hai en Esteiro. E, dende logo, vai ser unha obra que seguramente, incluso se vai iniciar antes das obras do POS, seguramente, porque a financiación é outra, os trámites son outros, e non fai falta que nós, desde logo, desde o Grupo Socialista, non somos partidarios de cambiar a proposta do POS. Señor Lago Álvarez. Teño unha certa dúda se no punto primeiro da orden do día Sobre a emenda. Precisamente sobre a emenda. Si esta emenda non vai referida ao segundo punto da orden do día. Sí. Eu entendo que vai referido ao segundo punto do primeiro punto da orde do día, donde se aproba a parte complementaria. No punto que estamos tratando agora, a aprobación da solicitude de participación no Plan Provincial da Cooperación de Obras e Servicios de Competencia Municipal post-2024 da Deputación da Provincia da Coruña, hai varios puntos. O segundo punto dese primeiro punto da orde do día é aprobar o plan complementario. Que me corrixa a voceira do Partido Popular se me equivoco, pero que o que propoñen é que este proxecto se inclúa no plan complementario, non? Sí, non é o segundo acordo, o segundo punto do acordo que se quere adoptar no primeiro punto da orde do día. Aí normalmente, habitualmente, se inclúen varias obras ante a posibilidade que se deu todos estes anos, e non tería por que non darse este, de que se incrementen os fondos a través dun plan complementario, vale? Ese plan complementario hai que destinalo a obras financeiramente sostibles de saneamento, e esta é unha obra que perfecta para eso. Nós non vemos ningún problema no que di a portavoz socialista de que non ten os precios revisados, porque en calquera caso eso se podería revisar no momento en que se aportaran eses fondos ou se aprobase ese plan complementario. Non vemos ningún problema. Tamén nos vale, se vos comprometedes a
ca importante aportación que facedes de toda a chega provincial para gastos correntes, que vos comprometades a meter esa obra a cargo deses gastos correntes, porque, bueno, son, como ben di a señora alcaldesa no seu informe, que o gasto corrente vai se destinar a saneamento e mantemento de acceso a núcleos. Ben, Entonces, tamén nos valería si vos comprometedes a financiala con gasto corrente, contra ese gasto corrente que levades aquí no punto 1 do punto 1 da orde do día. Ben, no seu momento, cando vostedes trouxeron a pleno incluir estas obras no POS, nós considerámolas urxentes e prioritarias, sabemos os problemas que dilatan no tempo as obras do POS. Vostedes tamén o saben, que xa estiveron aquí. Saben que unha obra do POS non se executa no mesmo ano. Saben que se dilatan por todo o tema de contratación que vai ligado á Diputación. Nos creemos que é unha obra demasiado urxente como para dilatala no POS. E de aí, en parte, ven a necesidade de ter liquidez nas arcas para poder executar esa obra con fondos propios. Entendo que se están comprometendo a facelo contra esa aportación de gasto corrente. É que xa é unha obra na que estamos traballando a día de hoxe. Por eso non fai falta metela no POS complementario, porque xa se está traballando. Ese discurso xa os coitamos no complementario do POS 2023. Accedimos a que se declarara urxente prioritaria, que é un compromiso de que se iba a ter en conta esa obra para o seguinte POS. Non foi así. Vostedes trouxeron a declaración a solicitude para metelas no POS deste ano, despois da aprobación do POS do ano anterior. No ano anterior, o POS complementario meteuse totalmente en gasto corrente porque vostedes deixaran as arcas baleiras. E tivemos que meter todo o complementario en gasto corrente para acabar de pagar as facturas do que vostedes deixaron. Daí veu o de meter o complementario do ano anterior en gasto corrente. E ainda así, sacáronse bastantes arranxos de camiño do que pudemos ir rascando dun lado e do outro. Neste caso, nós estamos tentando dotar ao Concello dunha liquidez e temos a sorte de ter unha estabilidade no goberno que nos permite acelerar estas cousas e, evidentemente, ímola aproveitar. Eu entendo que vostedes non o puderon facer no seu momento. Seguramente, se pudesen ter eses fondos financeiros para utilizar con axilidade, tamén o farían, porque é o que calquer departamento de Facenda recomenda e soña, poder executar estas obras sen ter que irse a todas as xustificacións e todos os problemas que hai no momento de facer unha modificación. Estamos falando de que probablemente non, hai que facer modificacións nese proxecto, como houbo que facer modificacións no proxecto da Rúa Real, que de feito non saiu gratis facer esas modificacións, houbo que pagar 2 veces por un proxecto, porque é o que pasa cando os proxectos se deixan no caixón, que se desactualizan. Pode intervir? Non, estou no meu turno. Vostede despois, non sei, vale? Pues, cando non se executan os proxectos, desactualízanse. E temos que pagar 2 veces por eles. Pola actualización da Rúa Real, tivemos que pagar 3.000 euros a maiores do que xa se pagou no seu día por pedir o proxecto. Pero é que a realidade, e vostedes saben, porque tampouco puderon traer no seu momento, é que ese proxecto estaba totalmente desactualizado dende cando se fixo ata agora. Tanto é así que aumentaba cerca de 100.000 euros o orzamento, verdad? Sí. Evidentemente, un proxecto que aumenta 100.000 euros o orzamento non se vai a cubrir coa liquidación da obra. Non é un aumento asumible a hora de executalo. Pois, xa lle digo, neste caso non vemos necesidade de incluir a emenda deste proxecto. O mellor se nos dixese outro, pois poderíase poñer, porque ao final o complementario, inda que aquí se aprobe, se nós executamos o proxecto de saneamento da marxa esquerda da estrada de Serres antes de que haga que aprobar o complementario, incluso se poderá meter outro. Eu creo que a todos nos beneficia que se executen os proxectos canto antes.
non estaríamos remando polo ben do noso concello se nos opoñemos a que se executen neste caso, o que vostedes propoñen xa se está traballando nel. E precisamente buscamos a forma de dar liquidez ao concello para poder executalo de forma máis libre. Agora, se quere, conteste. Moi ben. Incorren vostedes en varias contradiccións. Unha delas é que nos están dicindo que o proxecto de Serres, que é máis urxente e máis prioritario, e vai a tardar o mesmo que tardaría este se se metese no complementario. Vale? Evidentemente que o proxecto da Rúa Real houve que actualizalo, por suposto. Por suposto que houve que actualizalo. Non deberon de revisalo moi ben, posto que unha parte da obra que inclúe xa está feita. Non sei se é que non pasa moito por ali ou é que non nos revisaron moi ben. Vostedes incorporaron 938.207,61 euros entre o pos adicional de 2023, entre a incorporación do remanente e entre a aportación que levan agora para gasto corrente. Dese diñeiro puderon facer obras de saneamento, non fixeron ninguna, polo que se ve, vale? Entonces, bueno, non quere facer unha obra porque en Esteiro ou porque non sei moi ben por qué, pois vale. Nós seguimos insistindo en que é unha obra que é necesaria, que é urxente e que ademais, como xa lle dixemos naquel momento, pois pode ocasionar incluso algunha responsabilidade patrimonial que é o Concello. Ojalá a obra se faga contra ese gasto corrente, ojalá, estaremos atentos a esa cuestión. Partido Socialista. Bueno, nós dixemos que non íbamos a apoiar esta moción porque estamos gobernando nós, non está gobernando o Partido Popular, gracias a Dios. Nos acabamos de decir fai un momentiño, tanto a señora alcaldesa como desde a bancada do Grupo Socialista, que é unha obra, esa obra de Esteiro, que non a queremos facer por non ser de Esteiro, é ao revés, queremos facer antes. O que pasa é que cando non se quere escuitar ou non se entende, pois pasa o que lle pasa a vostede, e le dá vueltas a la pelota e venga vueltas. Acabamos de decir que intentamos facela incluso antes que o pos. Usted quer compromisos, pero os seus compromisos, os compromisos do Partido Popular, sabemos de sobra como son. E temos o exemplo do Director Xeral de Xusticia, que prometeu facer un xulgado no Concello de Muros e hasta día de hoxe ainda non nos chamou para decirnos se lle valía a documentación que lle aportamos e as ofertas que lle fixemos ou non. Pero si aparece en período electoral, ahora mismo, aparece unha convocatoria a abogados e procuradores para que vayamos a Santiago a falar con este señor. E pregunto eu, de que imos a falar con este señor? Si o presuposto está aprobado, non me interrumpa, por favor, non me interrumpa, por favor, que eu non interrumpí a vostede. Entón, a propaganda electoral nos va a ofrecer el oro e el moro, pero claro, que pasa? Nós non imos ir a escuitalo, non sei se irán vostedes, porque movemos de aquí para allí para allá, pero sabemos que as eleccións son dentro de 15 días. E que o presuposto da Xunta está aprobado, donde Muros aparece con 0 euros para Muros, 0. Co cal, que usted nos veña a decir a nós agora, o grupo de goberno, que quer sacar un compromiso das nosas bancadas, que compromisos cumpriron vostedes? Ningún compromiso. Entón, nós, con quen nos temos que comprometer é cos veciños, non co Partido Popular. E así nos vamos a comprometer cos veciños. E vamos a facer todas as obras que sean necesarias e urxentes no menor plazo de tempo. E se non é que a chega que queda para gasto corrente, será en outra partida, que para iso estamos traballando tanto nos presupostos como no resto de financiacións que temos solicitados para facer canto antes as obras e non deixar todo polo río abaixo como deixaron vostedes, porque se empeñaron en que querían gobernar solitos como se tuviera maioría absoluta e así chegamos hasta onde chegamos, con un concello desmantelado, con un concello onde se anularon todas as plazas por como se chama, jubilacións, e nos encontramos con este tema. Entonces, ahora mismo, que nos veña a pedir a nós un compromiso vostede, a mí me parece moi fuerte. Nós ímonos comprometer cos veciños, e non é que sea de Esteiro, ou que sea de Torea, ou que sea de Abellero, ou que sea de Louro. Para nós, as parroquias van a ser todas iguales, e vamos a tratar de solucionar os problemas que haxa en calquer parroquia, gobernando nós.
non gobernando o Partido Popular, que xa gobernou e era unha panacea porque tenía a Xunta, pero resulta que gobernou 4 anos e llegamos aquí con 0 euros invertidos de la Xunta. E, por certo, quero aproveitar este pleno para darlle as gracias á Diputación da Coruña, gobernada por unha coalición tamén, que agora lle parece rarísimo, porque non se pode gobernar en coalición. Pois mire usted o resultado que dá a Xunta gobernando solo e o resultado que dá a Diputación da Coruña gobernando, capitaneado polo Partido Socialista e apoiado polo BNG. Iso é o resultado. Vale, e por eso estamos aquí aprobando obras e gasto corrente, porque aquí non chegamos nunca a aprobar ningunha chega da Xunta. Por qué? Porque non sabe onde están muros. Incluso, cando vostedes gobernaron durante 4 anos cas siglas do PP, ni siquiera viñeron aquí. Viñeron un día a dar unha volta. Pero saben que hai que preguntar cando anuncian vamos visitar o Concello de Muros? Hai que preguntar, e que nos traes? E que nos traen? Nada. A que venen a levar? Sempre venen a levar. Entonces, cuidadito, mejor que non vengan ou que pasen de refilón. Vale, entonces, nós non imos coller ningún compromiso con vostedes. Os nosos compromisos son cos veciños de Muros. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidenta, eu quedo atronado. Perdón, vamos a ver. O meollo do asunto. A prédica foi moi bonita. O meollo do asunto. Gracias. Se fai unha emenda, concretamente que se pide que se añada unha obra que a corporación no seu momento se adquireu certo compromiso. O carto é o que é, 504.000, é algo de euros. Incluílo dentro do que é gastos correntes, rede de sumidoiros, pois pudera ser. Acepto un pouquiño nada máis, que mirado desta maneira, como se veu, a través de outro tipo de financiación, como pudera ser que poñan os cartos, que poñan cartos, Augas de Galicia, que pudera ser máis rápido que incluílo en este plan post de 2024, que tuven revisando unhas e outras contratacións, etc., e tarda moitísimo en executarse. Consecuencia, un pouco máis. Pola miña banda, escoitado outros, o meu voto vai ser de abstención en canto á urxencia da moción. Ben, Non é urxente. non, é unha emenda a ese punto, non é unha urxencia. É certo o que dixo o señor Lago Álvarez, que hai máis formas de buscar financiamento. Eu espero que poidamos recurrir a Augas de Galicia a partir do día 18 de outra forma, porque xa que o dixo, é de verdad que isto non viña preparado co señor Lago Álvarez, ni moito menos, pero cadrou que este día pasado saíron publicadas os convenios que Augas de Galicia firmou con distintos concellos, e resulta que 19 concellos eran do Partido Popular, 4 concellos eran do Partido Socialista, un concello era do BNG e un concello era dun partido independente. Os convenios que firma Augas de Galiza son totalmente discrecionales, según a simpatía que un goberno lle cause ou lle deixe de causar. En esto teño que dicir que nin siquiera vostedes lle fixeron gracia a Augas de Galiza, porque sí que é certo que vostedes solicitaron unha axuda a Augas de Galicia cando era o seu partido o que estaba gobernando e tamén a denegou. Debe de ser que directamente non é nin porque estemos nós, nin porque estén vostedes. Muros non lle gusta ao goberno do Partido Popular porque todo non lo viñeron denegando. Nós, como xa dixemos, imos votar en contra desta emenda, porque é unha obra na que xa se está traballando e non ten lógica nin sentido incluíla. Non se trata, nin moito menos, non querer facer a obra, e moito menos como intenta vostede dicir que non se vai a facer por ser unha obra en esteiro, porque aquí xa estamos traballando nesa. Entón, pasamos a votar. Votos a favor da emenda? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada a emenda. Ben, pois seguimos expoñendo o punto no que íbamos. Señora Rivadeneira, quere expoñer algo máis do que xa dixo? Bueno, basicamente o que xa dixen está separada en
como en 3 partes. Na primeira parte, como xa comentei, sería a chega ao 2024 que destinamos a gastos correntes, a chega ao 2023 na que incluímos a obra de humanización da Rúa Real e, por último, o que sería o complementario, que sería o saneamento na marxa esquerda da estrada de Serres Muros. Basicamente, as obras que incluímos son todas que gardan relación co saneamento e que, bueno, son importantes. En primeiro lugar, empezando xa polo final, a do marxe da estrada de Serres, pois era importante porque vamos a terminar con eso, pois con vertidos que van directamente á nosa ría. E, en canto á humanización da obra real, pois é unha obra tamén importante porque, bueno, encontrámonos con que temos unha serie de zonas e rúas, concretamente no casco histórico, que están afectados por fibrocemento e que, bueno, temos a solicitude de que a necesidade de ir variando este tipo de canalizacións que hoxe en día non son nin adecuadas, e por eso nos decidimos a incluir esta obra. Ben, Partido Popular. Bueno, pois nada, pouco máis que decir. Como lle decía, en gasto corrente hai casi 1 millón de euros incrementado. Dese 1 millón de euros non vimos que destinaran nada a saneamento, a humanización da Rúa Real, que é a segunda fase dun proxecto que se iniciou xa co noso goberno. O incremento de precios é unha cousa que está a orden de día, así está a nivel de vida e o precio dos alimentos básicos e de todo este país, vale, non é ninguna novedade, que había que revisar o proxecto. Como decimos, a nós parécenos que unha parte desa obra que vostedes incluíron ou non revisaron ben está xa feita, que é o entronque ca Callancha. Bueno, pois se eso se comproba, pois ojalá se poda ampliar un poquinho máis ou seguir un poquinho máis para diante cara a Plaza do Mercado, porque esa parte da obra xa se fixo na primeira fase da Rúa Real porque estaba en moi mal estado, moi afundido o pavimento. A obra de Serres, bueno, sabemos que é necesaria, que ademais é tamén complementaria da que se fixo no polígono e ten certa complexidade porque hai que cruzar a estrada e ali hai bastantes pozos e é bastante complicado encauzar todo ben porque estaba indo ao revés, iba dali a Cea e da Cea volvía para o Furón. Pero bueno, seguimos pensando que nós representamos aquí tamén a veciños de Muros, en concreto o 40% que nos votaron, e nos parece un poquinho de falta de respeto que vostede se refira ao noso grupo como se estuveramos aquí, bueno, pois pintando a mona e nos representando o 40% dos veciños de Muros que nos votaron. Vale, nada máis que decir. Ben, Partido Socialista. Bueno, pois alégranos de que ao final, despois do debate da emenda que presentaron, que estén de acordo se que lle gusten as nosas obras que levamos. E nós tamén temos que decir que sí que nos gustan, non é que nos gustan, que nos parecen moi necesarias, porque a Rúa Real, efectivamente, como dixo a miña compañera concelleira de Obras, ten moita necesidade de arreglar o saneamento porque hai queixas de moitos veciños de que hai un retorno nos alcantarillados porque as calles están fundidas. A obra de Serres é unha obra tamén moi necesaria, pero tamén quero decir que, despois de valorar moitas opcións, a nos gustaríanos que en este pos non foran solamente estas dúas obras, sino que nos gustaría que foran obras en todas as parroquias, porque todas as parroquias teñen necesidades. O que pasa que a cantidad de cartos son as que son e, dende logo, este grupo de goberno, a súa intención é invertir en saneamento e en reparación de camiños para facilitarle a vida e o benestar aos veciños. E nadie dixo que estaban aquí nadie pintando a mona ou pintando indio, non sei como dixo. Eso non o decimos nós,
pero que si decimos é que si estamos todos convencidos de que en este bipartito vamos a ser quen de arreglar os camiños que todos os camiños que podamos, sobre todo a parte de saneamento, para evitar, como xa sabemos que non temos apoio da Xunta de Galicia nin de Aguas de Galicia, pois evitar esas multas que nos amenazan e van ao peto dos veciños e veciñas de Muros. Entón, estamos facendo un estudio exhaustivo para ver cales son as obras prioritarias. En este momento chegamos con esta proposta, pero que sepades que imos intentar solucionar o resto que hai moitos, pero na medida do posible o resto das necesidades máis urxentes que hai en todo o Concello de Muros, que actualmente son moitas. Algo máis? Señor Lago Álvarez. Sí, vamos a ver. Estamos co primeiro punto, para non desviarme eu, estamos tratando o tema dos gastos correntes e o tema de humanización da Rúa Real e saneamento de serres tamén, no primeiro punto. Sí, o saneamento de serres é parte do complementario. Bueno, é o complementario. Pero forma parte do primeiro punto. Sí. Bien, as tres cuestións. Bueno, de forma moi rápida e moi expresa, que conste que quede perfectamente claro que eu non estou en modo electoral. Non me corresponde estar en modo electoral. En canto humanización da Rúa Real, que gusta, a mí non me gusta. Levamos co dichoso chapacuño 50 anos, 50 e pico, do ano 72, 73, máis ou menos, e volver ao chapacuño eso novamente, pois eu creo que o pueblo estaba esperando outra cousa, máis concretamente, ainda que pudera ser máis cara, sillares de granito como Dios manda, como hai en bastantes xa calles de Muros, por lo menos as que acceden a comarcal 550. Iso dunha parte. E outra parte, que me chama a atención, me vou acudir, ahora mesmo o Concello vai a cometer un tipo de obra a súa conta, cando o Plan Especial de Conservación do Casco Histórico de Muros, artigo 45. As compañías concesionarias dos servicios de telefonía, luz, tal, non poderán instalar novos postes nin soportes de cableado aéreo, quedando as actualmente existentes fora de ordenación. A parte de outras tal, isto fai referencia, ven dar con referencia ao disposto no artículo 155 do mismo plan de tal. No ano 2020, en Muros, unha compañía telefónica fixo a distribución de cableado e puxo por fora, cando tiña que poñelo, e a súa conta soterralo como Dios manda. E non se fixo. Este plan, este pecha non pode valer solamente para que sea de aplicación estricta completamente aos veciños afectados, senón a compañía telefónica, cuidado que non veu a poñer todos os cartos, porque fixo o cableado de fibra aquí en Muros con unha subvención da Unión Europea fortísima. É máis fortísima que incluso se lle concedeu un certo monopolio de que durante ao menos 2 anos non se podía contratar fibra se non fora con esa compañía eléctrica. Bien, o artículo 45 pois quedou por aí. En canto ao proxecto, me encontro que costou, vamos a ver se non me equivoco moito, 18.134,27, máis, acaba usted de mencionalo, non o vim por ninguna parte, 3.000 euros. Proxecto caro, hai máis ingenieros en Muros, hai ingenieros que poden elaborar un proxecto, hai que darse de conta que ahora mismo todo é negociable, non é por ninguna parte que se pon como se poñía en algún tempo o 3%, o 4% ou o 2,5%, que todo é negociable, un proxecto bastante caro. Saneamento de serres, se entraba no paquete, de poder falar agora? Sí, de forma clara. Poder falar de todo o que se contempla no punto. Sí, pero vamos, que me despisto un pouco.
Un gran proxecto, explicado de poder entendelo perfectamente nas súas 342 follas. É algo necesario, por non se repetir o que xa dixeron uns e outros portavoces, a separación das aguas. O que pode acceder encima dos areais que vai o máis sano que poda. En canto aos gastos correntes, voto en falta, as cantidades son as que son para dous cometidos, rede de sumidoiros, máis mantenemento a núcleos de población. 247.000 euros. Moi ben. Voto en falta unha pequena memoria que dixera redes de sumidoiros. Isto, aquela cousiña, aquela outra. En canto a mantenemento de accesos a núcleos de población, pois tamén estas actuacións primeiras aquí, alá e acolá. O voto un pouco en falta. O voto un pouco en falta. 3 temas, non? 3. Quedamos cos 3. O punto seguinte, que é o plan, o pos adicional, o pos social, vai ao punto seguinte, vai ao punto segundo. Sí. Vai ao punto segundo. Do resto, serres, muros e gastos correntes. Gracias, alcaldesa. Ben, señora Rivadeneira, quer aportar algo máis? Bueno, sin ter moito máis que aportar, porque, quero dicir, non apuntei así ningunha pregunta específica sobre ningunha das cuestións que iban aquí, sin ser adiviña saber o que van votar polas declaracións que están facendo cada un deles. Entendo que todos están conformes co que presentamos hoxe aquí ao pleno con estas obras que presentamos, e máis co financiamento. O sea, sí, non teño máis que aportar. Partido Popular? Nada máis, gracias. Partido Socialista? Nada máis, non? Señor Lago Álvarez, quer facer turno da Pola miña parte, en concreto, os gastos correntes, saber de alguma maneira se van ir dedicados, aplicados ao capítulo 2 ou ao capítulo 6 do presuposto. Capítulo 2, gastos corrientes en bienes e servicios. Capítulo 6, inversións reales. Ou o que antes se chamaba, no meu tempo, obras de primeiro establecemento. Da igual. A pregunta para mí. Sí, da igual. Non ten maior importancia. Para que é a pregunta? A pregunta para quen é? Para a presidencia, que é que fixo a memoria de arquivos entregos de Santo. Xusto estaba a memoria, é que non a imprimen, estaba a memoria do gasto corrente na documentación que se achegou. Tela por aí, non? Non fala. Claro, esta parte vai no capítulo número 2. Ah, memoria. Sí, vai no capítulo número 2. Non, me estaba referindo... vai no capítulo número 2. Vai no capítulo número 2, sí. Vale. Vai ao capítulo 2, vai. Ben, entón, pasamos a votar. Votos a favor. Abstencións. Ben, pois queda aprobado coa maioría absoluta dos votos da corporación. Pasamos entón agora a debater o segundo punto da orde do día. Señora Rivadeneira. Dicir que esta proposta ven tamén co ditame favorable da Comisión Informativa, e a proposta sería, punto número 1, participar no plan de cooperación ás obras e servicios de competencia municipal. Pois, non é isto? Non é isto. Para financiamento de gastos sociais e Sí, continuo participar no programa Plus adicional 1/2024 da Deputación da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios,
cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais que se detallan no informe emitido por Intervención e Secretaría do Concello, segundo se indica a continuación. Ese sería, basicamente, destinar este gasto por importe de 70.632,6 euros para a ampliación do servicio de axuda no fogar. Punto número 2, comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación da Coruña en toda a información que se faga das actividades ou investimentos subvencionados. E punto número 3, facultar a Alcaldía en todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Nada, simplemente que, como sabemos que tamén se viña facendo, pensamos en destinar este post social para os gastos do servicio de axuda do fogar, posto que, bueno, son unhas cuantías moi grandes as que supón manter este servicio, que só están cubertas nunha parte, e quedándolle un porcentaje moi grande ao Concello, intentando minorizalo neste plan da Deputación. Partido Popular. Nada, nos parecenos ben, o único saber se tenes previsto incrementar ou ampliar ou dar algún dos servicios que se citan aquí na proposta que traedes. Contéstalle o concelleiro de Servicios Sociais. Unhas cousas que temos que facer é sacar, unhas cousas que temos que facer vai ser sacar presuposto do POS, por exemplo, para pagar a kilometraxe que estes anos non se viña pagando. Temos que é unha fonte de financiamento bastante alta. Vai ser un custo bastante forte para o Concello. A nosa intención é pagarlle a kilometraxe a todas as traballadoras. Pero ningún servicio novo, entendo. Servicio novo non, o mantemento do servicio xa conleva un gasto bastante grande. Queremos ampliar o número de plazas que atendemos, sí, pero temos que buscar persoal adecuado para ese posto. Moi ben, gracias. Partido Socialista. Bueno, pois nós, como xa dixemos en varias reunións que tuvemos para falar de achega de servicios sociais, todo nos parece pouco, porque as necesidades do Concello de Muros cada día son máis grandes, a xente vamos a maiores todos e necesitamos máis apoio de servicios sociais se fora posible. Imos a invertir da mellor maneira, tal como tamén dixo o concelleiro de Servicios Sociais, no mantenimento deses servicios, e gustaríanos moito recibir de alguna maneira algunha nova achega vendo as necesidades do noso Concello da Xunta de Galicia, que seguimos na mesma línea e por activo e por pasivo se lle mandamos máis dun informe dicindo cal eran as necesidades de Muros, e de momento desde a Xunta de Galicia está se mirando para outro lado. Ben. Señor Lago Álvarez. Moitísimas gracias. E gracias por convocarme ao pleno de 7 de febreiro de 2023. Un pequeno erro, pero eu agradecería que puxera de 7 de febreiro de 2027. Polo menos no 2027 sería por aquí. De forma moi rápida. A ampliación do servicio de axuda é moi... Pon 24. A mí me pon 23. No meu papel me pon 23. Non vai. Pon abaixo, certo. Pon arriba 24 e arriba 23. Pero para a próxima, que poña 2027, estar xa por anticipado. Bueno, importante a ampliación do servicio, axuda no fogar, etc. Importante tamén, que eu teño visto nos decretos de pagos, pois pagar desplazamentos, etc. Botou falta unha pequena memoria que nos dixera, bueno, pois con isto, en principio, tanto vamos dedicar a pagar esos desplazamentos, con isto vamos poder pois, contratar por tantas horas a tantas personas. Dos datos que fun capaz de extraer, vexo que hai unha empresa que está futurando moi forte co Concello de Muros. Non é unha empresa de Muros, non vou dar o nome que xa é conocido de todos. Unha pequena reflexión, porque a xente
as persoas que están dentro da bolsa de, chamémoslle, de emprego para o servicio de axuda ao fogar, que non puderon ser contratadas, por que a través do axente de emprego do Concello, de quen corresponda, se lles anima a convertirse en autónomos e poder ser contratados directamente polo Concello. Ser autónomo non vale ahora mismo, xa acabo, non vale 301 euros. Se unha persona que arranca, pois creo que son 50 euros, ou incluso teñen algún tipo de axuda da administración. E non sería a pensalo e maduralo, en vez de facer unha entrega de 50, 60, 70.000 euros a unha empresa de fora, podendo axudarlle a xente que sí ten falta de traballar porque no seu momento presentou toda a documentación necesaria e forma parte desa bolsa de emprego. Non é tratalo ahora mismo aquí, en absoluto, pero sí me gustaría que, en todo caso, o plantexo por escrito no seu momento. Ben, bueno, primeiro de nada, vamos a contestar sobre o financiamento, a memoria a que facía vostede referencia é moi doada de explicar. Estes cartos van íntegros para pagar o servicio que xa se está dando. O servicio de axuda no fogar é un servicio que por lei depende da Xunta, pero estámoslo financiando os concellos, porque a achega que fai a Xunta, que é quen debería pagar este servicio, non chega. Estes 70.632 euros fan falta íntegros para pagar as horas que a Xunta ten concedido aos usuarios e que non paga porque o aporte que fai a Xunta por cada hora do SAF é moito menor do que supón realmente esta contratación por horas, non? Creo que o número exacto creo que é de 11 euros a hora, 12 euros o que paga a Xunta e se nos imos no noso caso, que o temos municipalizado, se nos imos a pagar kilometraxes, pagar o salario das persoas traballadoras que deben ter un salario digno, se nos imos a cubrir todo o que se ten que cubrir, eses 12 euros que paga a Xunta non chegan, quedanse moi escasos e todo iso a maiores que se está a promocionar, témolo que asumir os concellos. Entón, xa lle digo eu, a memoria son 70.632,06 euros que se van íntegramente para pagar as horas do servicio de axuda no fogar que o Concello está obligado a dar, e non é só obligado, senón que é unha responsabilidade nosa para que os usuarios asumirlle o servicio. En canto ao que comentaba da empresa e demais, non, vostede é o primeiro que di que non é un tema para tratar aquí, pero o conseguir persoal para o servicio de axuda no fogar é realmente complicado. Agora mesmo a bolsa de auxiliares está esgotada, todas as persoas que están na bolsa ou están traballando ou renunciaron a traballar, houbo que sacar bolsa nova, estáse agora mesmo co proceso de selección para persoal para unha nova bolsa de auxiliares de servicio de axuda no fogar. É un servicio moi mal agradecido no respecto ao traballo, non polas traballadoras que fan un traballo encomiable, duro, e que hai que estar feito de outra pasta para poder facelo, pero moi mal agradecido pola parte social, digamos, non se teñen en conta as necesidades que teñen como traballadoras, non se teñen en conta o esforzo que fan non é doado atopar xente para cubrir o servicio. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Bueno, parece usted olvidar que a lei de dependencia é unha lei estatal e que
A Xunta pon, pero o Estado non pon nada, que tiña que financiar a mitade da dependencia. A nós, en todo caso, nos parece ben que se destinen os cartos a reforzar o servicio, que é o que pon aquí. Temos as nosas dúbidas de que sexa posible legalmente o que di o Concelleiro de Servicios Sociais, de pagar con isto o quilometraxe, pero bueno, xa o consultarán ou xa o mirarán. E pouco máis que decir. Sempre aprobamos este gasto e ímolo aprobar hoxe tamén. Partido Socialista. Pois parecenos moi ben, o sea, sonaríanos moi raro que votaran en contra da chega de servicios sociais calquer grupo, sonaríanos rarísimo, porque todos somos conscientes de que as achegas que chegan ao Concello, tal como explicou vostede, non son suficientes, ni moitísimo menos. Deberíamos poder destinar esta parte do POS a outra cousa dentro dos mesmos servicios sociais se tuveramos dabondo para manter a axuda no fogar e non temos dabondo co cal, non nos queda máis remedio que invertirlo desa maneira. E a proposta que fixo o noso compañeiro de servicios sociais de pagar o quilometraxe, que menos que pagarlle a xente que está atendendo, facendo visitas dentro do Concello co seu coche, que menos que non o asuman eles co seu soldo, porque creo que aquí todos os que están traballando, sobre todo os funcionarios, creo que nadie asume eses desplazamentos co seu soldo. Creo que me parece unha cousa normal. Non sei se hai que mirar se pode ir con cargo a eso, se pode ir con cargo a outra cousa, pero pareceme, cando nos comentaron que estaban sacando do seu peto os gastos de desplazamento, parecenos un pouco extraño, porque, claro, eso non pasa en ninguna parte do mundo. O sea, non pode ser que ti teñas que, no teu traballo, teñas que ir de Louro a Esteiro, de Esteiro a Louro, non sei que, e que os teñas que sacar do teu soldo. Eso creo que no Estatuto dos Traballadores non vai, non? Algo máis? Señor Lago Álvarez. Nada máis que engadir. Ben. Señor... Contestarlle a Manolo a pregunta que fai, se é posible contestarlle, eu penso que sí que podo, que é a empresa que non quere nomear, que se chama Son a túa axuda, é unha empresa de Porto do Son, podese falar claramente, é un contrato legal, que hai unhas cantidades que asustan, en principio, polo que cobra a que se lle chega dende o Concello a esa empresa, pero realmente hai que saber que chegan a cubrir a 4 e a 5 traballadoras por mes. Hai que facer o cálculo entendendo que son 3 ou 4 traballadoras por mes o diñeiro que se ve nesa factura de a empresa Son a túa axuda. E despois tamén aportar un dato de interese xeral para todas as concelleiras e concelleiros do Concello de Muros, que a Xunta aporta 12, pero a nos estamos costando 20. E cando temos unha baixa, esa hora pasa a costar 22. Cando temos dúas baixas, pasa a costar 24 euros. E cando temos 6 baixas, como temos na actualidade, hai horas de servicio no fogar que están superando os 30 euros de custo. 30 euros de custo pagando a Xunta 12, pois así nos vai, así nos irá. Nada máis que decir. Ben, pois entón pasamos a votar a proposta. Votos a favor da participación do POS adicional 2024. Ben, pois queda aprobado por unanimidade dos membros da corporación. Ben, ata aquí levantamos a sesión. Moi ben, boas tardes.